Podes nos explicar o motivo polo cal quixo ser unha das herdeiras dos tocadores da pandeira de Piornel? Non sei, eu sentín esa responsabilidade. Non sei por qué. Houve un momento en que a cousa foi xa de maiores, moi maiores, un día que había unhos nenos aquí que querían ir á clase de música e tal, e pensamos, pero por que non organizamos nos aquí a música, non? Por que non facemos nos aquí unhas clases? Se nos xuntamos un grupiño e tal. Falamos cun profesor e entonces dixe, bueno, pois nos podíamos tocar a pandeireta e tal. Pero a pandeireta, pero vostedes que tocar a pandeira? El, claro, lógicamente, sí que anduvera por aí, conocía xente, xa descubrira a pandeira. Eso que é a pandeira? Pois, a cousa empezou aí. É curioso, tuvo que ver unha persona de fora a mostrarnos o que tiñamos aquí. Que diferencias existen entre unha pandeira, unha pandereta e un pandeiro? A ver, a pandeireta é pequena, tócase maneando, xa collese a pandeireta ca man dereita e moves a pandeireta e dáslle golpes contra a outra mão. A pandeira é o revés, collese ca mão esquerda e móvese a mão dereita. É un pouco a diferencia a parte do tamaño. O tamaño a pandeira ten como o triple ou o doble dunha pandeireta. A parte do tamaño, pois é fundamentalmente a forma de tocalo. E o pandeiro suele se chamar o pandeiro cuadrado. Ainda que en algúns sitios chamanlle pandeiro a pandeira, en algúns sitios por aí de León ou de Asturias teño oído. Pero desde logo das tipologías de aquí, pois esa sería a diferencia. Poderías explicar o que é unha moliñeira? A moliñeira é o que chamamos no resto de Galicia unha muiñeira ou unha muiñeira que chaman en outros lados. Nos chamamos de moliñeira. É un baile e unha forma de tocar. Unha peza, digamos, un tipo de ritmo. Aquí tocábase pues a moliñeira, a jota e o volantantán. Volantantán é, digamos, o paso doble, que chamamos agora. Sería baile agarrado. O primeiro non se bailaba nada agarrado. Bailábase a moliñeira e a jota. Despois pues, empezaron a vir esas cousas. A que anos empezaste a tocar pandeira? Non sei, pero tenía máis de 30. Sí, moitos. E quen aprendeu a tocala? Pois tuvemos un profesor que lo que facía era ten moitas, como suelen facer todas as personas que anduveron por aí recollendo o folclore, moitas grabacións, el practica, aprende, prepara e despois enseñounos, foi Juanjo Fernández. Que ademais é un home de Madrid, que tamén veu aquí a un pouco porque lle gustou a gaita e tal, e despois pois foi introducindo outros instrumentos tamén. Por último, para deixarte xa cos meus compañeros Mario e Elena, que recomendacións turísticas ou gastronómicas lles recomendas aos turistas? Pois eu creo que, ademais agora está de moda, andar polo monte. Eu recomendo, pois, non sei, visitar, por exemplo, Piornedo ou outras aldeas da zona, aínda que algunhas están un pouco deterioradas, pero bueno, tamén se vai vendo un pouco, digamos, a evolución. Visitar varias aldeas e despois tamén andar polo monte, facer algún paseo polo monte, non só Mustallar, que é un camiño moi fácil e moi socorrido que vai todo o mundo, sino tamén disfrutar dos bosques. Temos aquí bosques autóctonos que son pues, unha maravilla para o espírito, para a saúde, para olvidarse de todo e regenerarse. Moliñeira de Piornedo. Leña, aí estamos. O lugar de Piornedo de alto que pinga nas veiras. Lugar de Piornedo de alto que pinga nas veiras. Viva, viva, que no honra, que son as notas solteiras. Viva, viva, que no honra.
Aquí hai a festa do patrón, como todos os pueblos, o aquí o patrón é San Lorenzo, que se celebra o 10 de agosto. E despois, bueno, celebrábase moito o Corpus, era unha festa da parroquia que se levaban as merendas, e moitísimo o carnaval, o entroiro que chamamos nós, que se disfrazaba a xente durante unha semana e tiñan festa, pois eso, unha semana, facían a comida nunha casa e facían pola vila todas as noites. E, bueno, algunhas festas máis, como San Xoán, e algunhas máis. E despois, sobre todo, o que se facía era pola vilas, todos os días, no inverno, nas casas. Así aprendían a bailar e a tocar. Aquí neva moito, entonces no inverno non se podían facer os bailes fora como se facía en outros sitios. E non había ningún local, ningún sitio por aí onde se puidera facer. Por eso se facían sempre nas casas da xente. Pues falaban cos que tuveran unha casa con un ástrago máis grande e aí facías o baile, que tocábase. Si, como había moita mocedad, había moitos mozos e moitas mozas, si algún día decían, vamos facer o baile a Vilarello, pois collían e iban a Vilarello todos, aínda que houbera neve, iban cos marañois, que son unhas raquetas que hai para andar pola neve, e facían ali o baile, volvían. Despois, outra cosa que había antes, que tamén se perdeu, era a feira de Donís. Había unha feira mensual, que máis ben era unha festa, porque iba toda a familia, pola noite había baile. Tiña un gaiteiro, para iso non tocaban as pandeiras, senón que traían un gaiteiro, pagaban a escote entre todos. E como solía pasar en todas as festas, ao final había paus. Decían que se non había paus, non era boa festa. Por que costumes e tradición se recoñece Piornal? Bueno, Piornedo recoñecese sobre todo polas pallozas, sobre todo. E despois, agora, últimamente un pouco pola pandeira, eu creo que está un pouco asociada. Gracias a que, desde que empezamos a un pouco con este traballo de recuperación da pandeira, empezamos a ter clases e tal, e despois empezamos a organizar a Festa da Pandeira, que este ano xa vai ser a 11ª edición, e é unha festiña na que traemos xente maior de toda o que sería a comarca natural de Ancares, que sería pois os pueblos limítrofes de Lugo, Asturias e León, o sea, varios concellos así limítrofes, que temos unhas costumbres e unha forma de falar tamén moi parecida, o sea, realmente nótase que houve a través das feiras ou de moitas outras cousas que houve moita relación entre estes pueblos, porque somos moi parecidos. E entonces traemos xente deses pueblos que de moza tocaron nas polavilas e entonces veñen a aquí a facernos unhas pequenas demostracións. É unha cousa moi meritoria porque son xente moi maior, son xente que ao mellor ten pois 80 ou 90 anos, e ven, e póñense aí no, con un micro, nun palco, delante de todo o mundo, e cantan, e tocan. Pois claro, empezaron a vir varios grupos,
un pouco a interesarse pola pandeira e a coñecer estas persoas, a facerles entrevistas e a recuperar pezas. E bueno, eu creo que esa é unha das tradicións que últimamente pues máis interés. Artista Cepiornedo tocan este instrumento? A ver, nas festas de Piornedo tocamos agora este instrumento porque somos unhas pesadas e entonces sempre temos que tocar. Antes, nas festas, non se tocaba a pandeira, porque a pandeira tocaban a ver, en todos os pueblos, en Piornedo tamén, había unha pandeira sola. A pandeira era das mozas, e tiña normalmente a moza máis maior, e cando casaba, pois pasaba ya a siguiente. Entonces, a pandeira solo se utilizaba nas polavilas. Nas festiñas estas que se facían nas pallozas, tocaba unha moza e as outras cantaban, ou cantaba ela sola e as outras aproveitaban para bailar. Todo o mundo bailaba o son da pandeira. Pero, cando se facía unha festa, pois chamabas o gaiteiro. E o gaiteiro era, o sea, tiña máis prestixio. Non sei, sería porque era cousa de mulleres, porque eso, desgraciadamente, no mundo tradicional, pois era un mundo moi machista. Entonces nas festas ou nas bodas chamabas o gaiteiro, viña o gaiteiro e o tamboriteiro, e eles eran os que tocaban e as pandeiras non acompañaban.